Somos moitas, moitos, as que estamos espantadas ante este meteorito. Amigas das Árbores, Praza de San Marcial, Fonte dos Coires, Ourense, 15 de marzo de 2019. Queridas amigas e amigos, compañeiras e compañeiros, boa tarde a todas e todos. Soeran uns plátanos, soeran uns plátanos de sol. Unhas poucas árbores no casco histórico de Ourense, con nada, uns 100 anos. Unhas árbores que integraban o patrimonio vivo dos ourensás e das ourensás. As nosas amigas teñen que perdoar por chegar tan tarde na súa axuda. Levamos meses intentando eliminalas e con toda a súa teimudez conseguiron consumar o arboricidio. É unha mágoa hoxe que Ourense é algo máis pobre, algo máis triste na súa biodiversidade. Precisamos madeira, claro que sí. Precisamos froitos, precisamos leña, claro que sí. Medicinas, oxíxeno, auga. E as árbores cumpren todas esas funcións para a vida na terra. Tamén nas cidades, hoxe máis que nunca, é preciso realizar unha xestión sustentable do patrimonio arbóreo. Mas tamén é preciso protexer, cuidar e conservar as árbores como as que había aquí, na Praza de San Marcial. Lembrades, este mesmo... As árbores son seres vivos. A mágoa é que non falan. Son seres vivos silenciosos, seres inocentes, os que hai que protexer, cuidar e xestionar de maneira sustentable. Non teñen voz, non berran, non poden escapar. E por iso precisan da nosa axuda. Diante de arboricidios como levado adiante na Fonte dos Coiros de Ourense, as amigas das árbores non podemos nin debemos ficar en silencio. As amigas das árbores tampouco imos quedar quietas, pois, do contrario, afondaríamos aínda máis o empobrecemento do conxunto do país. Se perdemos as árbores, perdémolo todo. Repetide comigo, porque esta é a nosa consigna. Se perdemos as árbores, perdémolo todo. As árbores son símbolos de vida en todas as culturas da humanidade. As árbores, as aldeas, a sociedade no seu conxunto, comeza a morrer cando morren ou destruímos as súas árbores. A desaparición injustificada das árbores nas rúas, en Seixalbo, por exemplo, a curta polo pé das nosas amigas e das nosas protectoras, tanto na urbe como longo das estradas, mostran falta de sensibilidade, de incultura e deshumanizarnos a todos e a todas. Razóns para proteger e coidar as árbores da Praza de San Marcial e do conxunto da cidade de Ourense. Primeiro, as árbores axudan a mitigar a contaminación e melloran a saúde dos cidadáns. Segundo, as árbores axudan a forrar enerxía. Terceiro, as árbores revalorizan as vivendas, as cidades e as poboacións. Cuarto, as árbores combaten o efecto invernadoiro. Quinto, as árbores aumentan a biodiversidade local. Sexto, as árbores conservan a calidade da contorna. Sétimo, as árbores melloran a nosa paisaxe e son exemplo de cultura, sensibilidade e desenvolvemento sustentable. Señor alcalde de Ourense, os cidadáns solicitámoslle e exiximoslle. Primeiro, a conservación e protección das árbores existentes en Ourense, polo seu valor paisaxístico, patrimonial, etnográfico, cultural, o seu alto valor económico e social. Tamén exiximos a inmediata recuperación da Praza de San Marcial, da súa fonte, a colocación de árbores axeitadas para volver vela verde e integrada de forma sustentable no casco histórico. Que as podas e os tratamentos das árbores que se realicen no Concello de Ourense sexan realizados seguindo os criterios recollidos nos tratados de arboricultura. Non máis decapitacións, non máis estazamentos, non máis feridas nin danos evitables ás árbores, non máis cortas polo pé das formacións arbóreas.
exiximos que se nos acheguen os informes técnicos, se que os hai, que xustifiquen que este arboricidio e canto diñeiro público se dedicou para esta actuación. Queremos a recuperación do servizo de parques e xardíns como servicio público municipal. A privatización deste servizo, o único que ten suposto para todos e todas, é maior gasto de diñeiro público e estrago das árbores e das nosas zonas verdes. Ben, exiximos, esperamos e desexamos os gobernantes de Ourense, as veciñas e os veciños, deixen medrar en condicións axeitadas ás árbores que aínda quedan como contribución e axuda á biodiversidade, á humanidade e como símbolo da vida que son. Nin as árbores poden vivir sen a terra, nin a terra pode vivir sen as árbores. De Xosé Saramago. Longa vida ás árbores, non máis arboricidios.